Bueno, pois moitas gracias, que estamos hoxe aquí no Concello do Bolo vendo esta agrupación forestal de Tuxi, Cambela, dúas das pioneiras conxuntamente con outras tanto en Parada do Sil como no Incio, esas primeiras agrupacións forestais de xestión conxunta por as que estamos apostando dende a Consellería de Medio Rural pois para poñer en valor algo tan importante que ten tanta riqueza como son os outos de castiñeiros, non? Este é un exemplo do bo facer destas agrupacións e que vai a repercutir directamente pois, nunha maior productividade dos outos e sobre todo pois, nunha mellor sanidade. E estamos vendo pois, tanto aquí os problemas que tiveron coa vispilla como agora co cancro que se están a tratar, non? Con estas agrupacións vamos a destinar unha partida moi importante, como pode ser para esta de 362.000 euros para actuar en podas en altura que van a repercutir pois nesa mellor sanidade dos castiñeiros, pero tamén en infraestructuras como estes camiños por os que acabamos de vir, que estaban pechados e que gracias ás axudas pois da Xunta de Galicia están agora abertos e permiten pois sacar a castaña con maior facilidade e sobre todo uns accesos a esta extensión tan grande de soutos que hai na zona, non? Falábamos que por aquí temos 200 hectáreas